Vamos, logo, pensando. Bueno, boas tardes, na cuarta entrega logo de Celta Sen Filtro, este podcast ou programa para redes sociais que levamos unhas semanas, non? Traendo xente maravillosa, que dun ámbito ou de outro, pois creo que a todos nos gusta ter un rato de parola con eles. Agora tocou unha persona moi especial, que conozo desde hai un montón de anos, que admiro desde hai un montón de anos, primeiro pola súa faceta profesional e segundo como persoa. Bueno, moitos seguramente xa coñeceredes, Isa Risco. Isa Risco, Valdiviexo. Isa Risco, Valdiviexo. Bueno, Martín, está resumindo moito. Bueno, e nada, entonces vamos a estar aquí un anaquiño de tempo falando de diversas cuestións que eu creo que a todo mundo lle ten interés e ten interés tamén a visión que ela ten das cousas, non? Todos coñecedes o seu compromiso social, o seu compromiso político, bueno, a súa trayectoria, nalgúns lados se fixo moi conocida polo tema típico da televisión e un pouco nesas aparicións que tiña de entretenimento, pero ela é moito máis que eso, é moito máis que unha actriz cómica que moitos veredes por aí, porque ademais é moi simpática, entonces facilita ver ese apartado dela, non? Pero os que a vimos en outro tipo de actuacións de tipo dramático sabemos da súa capacidade. Eu quedei bastante impactado unha vez que a vira actuar nesta obra de teatro que era Os nenos da varíola, donde interpretaba varios papéis, ademais, creo que nesa obra, non? Creo lembrar, non? Sí. O principal é o Ezequiel, un neno de 9 anos. Sí. A verdade é que quedei bastante impactado da capacidade de interpretación que demostrou en ese papel, e ademais a obra era moi interesante, era moi chula e moi bonita, non? Eu non sei se ganou algún premio, pero se non ganou, merecío, desde logo. Estivo nominada a peza gañou un premio, gañou María Casals e despois tivemos unha nominación máis que era a mellor actriz de reparto por mí. Claro, despois, a mí, bueno, lembro que, de feito, me dixen a Luís que está aí sentado en frente, me dixen que vira un vídeo porque é de, supoño que non te conocía, e ademais é de Cartagena e estas cousas, está un pouco ainda fora un pouco do que é, se está metendo ahora no tema este todo aquí de Galicia e estas cousas. E mandei aquel vídeo que hai, aquel recorte de YouTube cando levache o premio Maestre Mateo, que tamén non creo que haxa nin en Hollywood, nin en ninguna parte alguén que reciba un premio con tanta alegría, con tanto compromiso tamén, con todo o que rodea e dedicado a tantísima xente, non, que o estaba pasando mal. E, polo tanto, bueno, creo que eso foi apoteósico. Creo que foi mellor o recibimento do premio que casi a interpretación pola que lle daban o premio, non? Sí, porque a verdade é que o premio era así un pouco, era por un personaxe maravilloso de Dona Hortensia, que ademais superaba espazo temporalmente, superaba todo, porque aparte de sair de espaldas, ainda o tiña na idea de Imagínate o Vega, pois fago dunha señora de 105 anos é total e absolutamente fascista, entón dáme moitísimo morbo. Dona Hortensia aparece un personaxe maravilloso que cumple moitísimos requisitos para min como medre persoal, e tamén teño que agradecer a que confiou en min para facer ese personaxe que ademais, como digo, insisto, saía todo o tempo de espaldas para tamén xenerar ese misterio, ese inquedanza, ese... Bueno, o personaxe tan fascista, tan imaginade levar un premio actuando de espalda. Eso xa é o máximo. Algo tiña que facer, de todos os xeitos, primeiro teño que dar gracias por esa presentación que acabas de facer de min, que nin a merezo, e parece que está moi por enriba das miñas posibilidades, pero agradezo moito todo ese agarimo. Antón coñéceme efectivamente desde hai moito tempo, porque, bueno, desde que era adolescente, ti eras un chavalito e eu era unha nena. Sí, pero ese agarimo é mutuo e ademais que se desenvolveu eso, pues, de maneira mutua, entón é compartido. Entón, eu tamén sinto admiración por ele e por moitas cousas que vivimos xuntos e cousas que tamén estamos a botar para adiante, que foron moi interesantes,
pasa que os tempos son chegados, diría no himno, os tempos ainda parece que non son chegados, pero chegarán, temos que chegar de un momento a outro. E logo outra cousa que, perdoa, que dicías antes que esquecín, dos nenos da variola, que era para, porque dixeras un pouco inconexo, recibiu o premio ao mellor espectáculo dos María Casares, justamente no ano que se celebrou a gala, que era naquele momento tan famoso da pandemia, que tan recurrente. Despois tiña dúas nominacións, a mellor maquillaxe a peluquería e despois nominación a mellor actriz de reparto bueno, que me cadrou a min, pero que facía de Ezequiel, a personaxe principal, un neno de 9 anos, e logo de monxa tamén, de monxa un pouco, con un toque un pouco feminista e ao mesmo tempo con un pouco mal carácter, era unha monxa un pouco curiosa. Sí, acordo, eu creo que o vira no auditorio de Mega, me parece que tamén representa. Creo que o vira aí, sí. É unha historia moi interesante e ademais unha historia de reivindicar porque tamén forma parte da historia do noso país e historia do noso país que xa sabemos que ben sabemos que está negada, transformada, manipulada e agochada. En este caso foi a Real Expedición Filantrópica que saiu dende aquí ata América para levar a vacina da variola. E despois, claro, nesa historia, por exemplo, que chama a atención ou que quedou como alguén famoso foi o Dr. Balmis, pero está moi esquecido, precisamente porque estamos en Betanzos, quería reivindicar ao Dr. Pose e sobre todo Isabel Zendal, que o Dr. Pose foi un dos grandes artífices de todo ese avance, porque ele tiña comunicación con Llenero, o médico inglés, aquí as vacas, as mulleres que muxían as vacas non desenvolvían a enfermidade, todo iso. Entón, hai que reivindicar tamén o noso propio, o Dr. Pose merece o seu sitio na historia. Sí. Mira, ao principio, por certo, esta música que puñemos de Los Ramones, porque eras bastante conocida, sobre todo cando estabas na universidade, porque eras unha fan absoluta dos Ramones. Sí, sigo sendo, non teño evolución mental. Non, musical, son moi melómana, sí, pero xa empecé lembro que en oitavo daquela era eso, XB, porque non, se hai alguén que está escutando que ten unha idade máis baixa, era a EXB era Educación Xeral Básica. O sea, era para idiotas. Era Educación Xeral Básica, porque agora a primaria, a ESO, primaria, máis ben, era primaria, que correspondía a primaria, pois no último curso de primaria, que agora creo que segundo da ESO, pois xa empecé aí cos Ramones, empecé obsesionada cos Ramones, entón tiña un problema, que sempre levaba camisetas dos Ramones, e só tiña 3, así que mudaba de camiseta de parte de arriba 3 veces a semana, nada máis. De aí empezou o alcume de a Ramona, e logo lembro que empezara con Chapu xa na universidade un programa de radio, Coac FM, cando empezou Coac FM, uns poucos anos, que era o Arredemo, e estaba con Chapu e eu era a Ramona de Matel. Esa marca de xuguetes tan famosa. Sí, eso non o sabía. Agora, que aficións musicais tes agora? A parte dos Ramones. A parte dos Ramones sigo tendo e aumentando moitas. Por exemplo, dos últimos concertos que foi a Shannon and the Clams na Sala Capitol. Teño bastante filia pola música británica en xeral, pero tamén pola nosa propia, porque somos... Eu sempre digo que, por exemplo, nós somos quen de darlle ao mundo, mentre en Londres xurdiu o punk, non? Aquí no noso país xurdiu o bravú. Entón, somos un país de música, un país de artistas, nomeadamente musicais, que ademais é xente que non ten capacidade, nunca se deu a oportunidade de aprender a ler, pero non é necesario para tocar un violín. Iso é maravilloso. Eso sí que é auténticamente culto e intelectualmente, xente intelectualmente moi preparada, sen ter acceso ao ensino. E entón, pois, eso sempre digo que nós tamén demos ao mundo o bravú, que é algo que creo que é un fito histórico tamén importantísimo. Pero sí, sigo sendo moi melómana, e a verdade é que teño momentos de eclecticismo musical, porque sí que me gusta un pouco de todo, pero hai cousas que non tolero.
por exemplo. O pop español non aguanto. Así de claro. Que vou facer? É unha cousa, xa desde os 12, 13 anos, non era capaz de asimilalo. O sea, non é algo que... De feito, a xente, claro, por inercia, porque estás no mundo, e porque é o que ti escoitas, ou escoita todo o teu entorno, a xente sabes de letras, e na que non les gusta. A mí, es que non me sei as letras, porque o meu cerebro bloqueaba iso. É o que evidentemente hai excepcións. Digo pop, non falo de rock, non falo de extremo duro, por exemplo, non falo diso. Falo de estilo determinado, non tolero. Mira unha cousa, outro día falábamos, por teléfono, cando estábamos falando de quedar hoxe, falábamos do tema do audiovisual, non? De como estaba o audiovisual, porque agora parece como que a prensa nos vende que, bueno, que aquí o audiovisual galego está nun período dourado ou algo así, non? Entón, sí, vense actores de Galiza actuando en algunhas series destas coñecidas, non? De todo isto das plataformas, algún filme, tal. A túa visión, desde o teu punto de vista, cal é a situación do audiovisual galego, non? E todo isto, que me parecía moi interesante a reflexión que facías. A ver, eu parto da base de que todas as disciplinas artísticas ou culturais dun país, onde, por exemplo, vi unha peli maravillosa que le recomendo a todo o mundo, que é Niqab. É unha peli, é un filme de Irlanda do Norte, non do norte, o sea, perdón, do norte de Irlanda, non de Irlanda do Norte, do norte de Irlanda, non de Irlanda do Norte, porque esa diferencia é o norte de Irlanda, non é Irlanda do Norte, non é outra Irlanda, é de Irlanda. E é unha peli maravillosa que di que as linguas crean historias, e as historias xeneran e crean nacións. Entón, a lingua é fundamental, é a base, é o pilar fundamental dunha nación, dun país, dun pobo, dun territorio, é a nosa propia identidade. Entón, non entendo disciplinas artísticas que utilicen a lingua neste país que non sexan en galego. Por lo tanto, audiovisual, se non en galego, non é audiovisual galego. Pode ser un híbrido, pode ser ou calquera outra cosa. Para mí é así, porque podemos entrar a debatir sobre iso, pero porque está feito aquí por xente galega, sí, pero es que o audiovisual galego é de consumo, teria que ser para consumo noso, tamén para consumo do exterior, porque é exportable, pero non nos propia lingua. Eu creo que en Islandia non se plantexan, ou en Dinamarca, que son 5 millóns e pico de habitantes, falan danés, só elas e eles, non creo que se cuestionen facer audiovisual en outra lingua en inglés, non o creo, fan audiovisual en danés, falan, pode aparecer o inglés nalgúna secuencia, pero entón, partindo desa base, entendo que o audiovisual galego está nos seus peores momentos, porque non hai producción propia, en galego. Non hai industria tampouco. Había unha industria que se xenerou, de feito, creo, polo que digo, sei, fomos pioneiros en todo o estado na ficción, sendo o TVG o principal portal de exhibición desa ficción, por tanto, a principal clienta desa ficción, feita, claro, por productoras, claro, xenerouse, por lo tanto, unha especie de, ou unha industria incipiente, é pioneira no Estado. O clúster do audiovisual catalán sempre recolleu o modelo do audiovisual galego. Fixemos ficción antes que a TV3, antes que fixo Cataluña, por exemplo, Mareas Vivas, e despois moitas das nosas series vendéronse fora. Pois, por exemplo, Padre Casares vendeuse como a 5 ou 6 televisións de fora. Hospital Real vendeuse a televisión húngara. Logo, ademais, hai un comercio en Europa de televisións territoriais que se venden produtos. Entón, iso que moitas non se sabe. Iso, claro, trae cartos para aquí. Por iso digo que o noso audiovisual é exportable, non porque se xa en galego non vai deixar de ser exportable, é exportable. Eu vexo series en islandés, e é exportable. Entón, todas esas series fanse, por exemplo, para Islandia e súbense as plataformas. O tema das plataformas é unha excusa que non vale, porque ti podes xenerar series ou encargar series de ficción no teu propio idioma do teu país e despois subilas ás plataformas. Por exemplo, O Sabor das Margaridas, as últimas series de calidade feitas aquí, subiuse a Netflix. E primeiro se emitiu na TVG, na televisión pública, e despois subiu a Netflix e converteuse na quinta ou sexta serie máis vista en lingua non inglesa en Irlanda e Reino Unido. Entón, esa é a cuestión. Non somos nin un decorado, non somos un decorado, nin somos unha xeografía humana friki rara. As actrices, os actores, as técnicas, que os técnicos, por certo, Fernando das técnicas e os técnicos, son os mellores preparados de todo o Estado. Na Canal Plus, no seu momento, nutriuse de técnicas e técnicos galegos para facer as súas representacións deportivas. Entón, iso está aí, iso é a historia.
Pero claro, o problema é que agora mesmo eu vexo como se farela todo. Claro. E aí, o papel da TVG, porque, bueno, ahora, ves que, bueno, hai un conflito aí larvado de hai moitísimo tempo, o desto dos venres negros, que os propios traballadores levan denunciando, non, o papel da TVG de cara á sociedade, pero tamén eu creo que houve un baixón por parte da TVG na produción ou na alimentación de toda esa industria, non? Claro, precisamente por iso, porque non hai neste momento que eu saiba, non sei se hai dúas ou antes había, por exemplo, ata o día de hoxe, nós producimos xa 50 e pico series, e TV3, para TV3, vamos, Cataluña, pois, digo porque é un referente no estado máis potente, pois non chega a 40 ou 40 e poucas, xa ainda así superamos durante todo este tempo, durante toda a historia da TVG, ou durante toda a historia da televisión pública, que, insisto, o principal portal non produce, evidentemente unha televisión pública non pode producir series de ficción, ou poder facer unha productora aparte, como fai a BBC, que ten a súa propia productora para facer ficción tamén, pero podería ser tamén, se funcionara, pero como non está funcionando, porque non hai demanda por parte da TVG, non hai demanda deses produtos. Entón se justifica porque se están facendo series aquí, que fanse series, pero son series que, aínda que esa participación de produtoras galegas, non, para mí non son de aquí, porque non son nin para o consumo propio, aínda que despois, claro, están en televisións xenerais do Estado, pero non son para o consumo. Por que te carga, por que matas ou destrues algo que estaba funcionando? A día de hoxe acaba de sair aí pouco, a TVG é a televisión que máis audiencia perde de todo o Estado, e era a que máis audiencia tiña. Entón, iso é un dato importante. Logo, pois tamén están estes 5 anos de loita dos venres negros, é unha folga indefinida que dos traballadoras e dos traballadores, non creo que a fagan porque lles apeteza ou por deporte. E a depuración ou a fuga de algún profesional que levaba aí moitísimos anos e que era referencial, non? Algún deles. Sí, ou o que se fixo co Xabarín, por exemplo, pois eso, xente como, quen sabe quen está detrás dese programa que levou premios europeos? Pois non se sabe tampouco, eu creo que habería que referenciar, pois falar de xente como Alberto Casal, que foi un dos impulsores deste programa, todo o que xenerou ese programa. Agora queda como algo residual para os contidos en liña e todo iso. Pero a rapazada non ten produtos de audiovisual en galego para consumir na súa televisión. Entón non se está atendendo ás necesidades de todos os sectores da poboación. E antes procurábase facelo. E cando falo de antes e de antes. O sea, non me estou referindo exclusivamente á época o mellor do bipartito, que había unha gran produción de ficción, unha gran produción audiovisual. Antes tamén. Xenerouse por algúns estatutos que non se están cumplindo. Entón, eu creo que ademais eso xenera unha, insisto, como dicíamos antes, unha industria potente. E unha industria cultural tamén, que forma parte das industrias culturais. Logo, claro, perdoa, creo que hai como unha especie de espellismo con respecto ao novo cinema galego. Entón, si, hai un novo cinema galego que, grazas ao esforzo de moita xente, que ademais ten grandes capacidades artísticas e fai filmes pois de calidade, pero iso é como unha especie de espellismo, e que iso ten trascendencia fora das nosas fronteiras, pois, como dirán as tanxugueiras, pois, iso, pois claro, pode parecer que, que ben, sí, pero a que a base que está esfarela, non hai esa base. Falaba allí atrás co irmão de Oliver Laxe, con Felipe, hai tempo xa, e decía que, claro, que cando iban con estes filmes que producían, por exemplo, algún de Patiño, como se chama? De Baltasar Patiño? que ainda foi unha exposición que tiña da Luis Ioane. Sí, que gañou premios no Festival de Berlín, que agora está con unha producción. Aparte foi os filmes experimentais moi interesantes. Tiñan encontros con productoras de outros países, non? A falar, e decía que, claro, flipaban que como se facía aquí o cine, o sea, que calidad hai de xente de artistas e de promotores de todo isto, con tan poucos recursos, comparado con eles, non? Entón, decían, alucinaban como se podían facer películas de tal calidad e con tan pouquiño, porque realmente que parecíalles que facían virguerías, non? Cos poucos recursos que habían. De feito, Patiños, que agora saiu non, porque se nos vai o de Baltasar, que é o referente anterior, pero é que fai unhas filmes experimentais espectaculares, son auténticas creacións artísticas. Precisamente porque aquí hai unha capacidade
non é por ser chovinista, non digo, estou falando de aquí porque son de aquí, pero hai unhas capacidades artísticas, hai altas capacidades e tamén se está perdendo, deixando iso a súa sorte. Sí, bueno, aquí había, non sei se ti lembras, cando foi o tema do bipartito, había a xencia aquela galega audiovisual que leva Manolo González, un gran eminencia, que é que máis entende do audiovisual. Saíron dai mogollón de, bueno, o que foi o novo cinema galego, mogollón de rapaces novos que empezaban daquela e depois tiveron éxito, entre eles Oliver Laxe, claro, coñecido de todos, pero outros moitos, non, que hai por aí. Entón, claro... Que, por exemplo, un dos artífices dun dos grandes festivais como de Cans, hiperrural, que o Chanfaina Lá, que aí foi, ali tamén estivo, que era unha maravilla de festival, porque ese festival, de feito, esa é a esencia de todo, non? Ese festival mestura señoras de 80 anos con Oliver Laxe, elas fan curtas ou filmes, e Oliver Laxe tamén, e todo o mundo leva premios, non hai categorías nin hai nada, todo o mundo está premiado, entón iso é unha maravilla, é totalmente democrático, transversal, hiperrural, foron a Bruxelas a buscar un premio, estas mulleres, aparte tamén hai unha incidencia moi alta de produción de mulleres que fan produccións, é unha maravilla, hai que reivindicar ese tipo de cousas, e non somos capaces de facerlo, de feito, isto é algo que tamén é como Bravú, pois iso é algo que é propio noso, porque temos unha relación tan estreita co rural e a nosa base, entón, iso é o noso, e ademais, iso, que sexa todo democrático e transversal, non estás nin por enriba nin por debaixo, estamos todas e todos iguais, non é? E iso é o tamén o interesante, de feito, Oliver Laxe e o seu irmán, por exemplo, ao final tamén teñen cartos de Europa, porque senón non sobrevives. Non, e de feito agora na próxima produción, creo que de Oliver Laxe xa lle fai coa produción da produtora de Almodóvar, a próxima película a estrenar. Porque o que fixo hasta agora foi con moi poucos recursos, todo. Quizás a que máis recursos tivo foi a última, a de O que arde, pero comparado con outras producións eran minucias, non? Pero aquí contaba que ainda votáramos no Cineclub de Betanzos, votáramos unha vez toda a obra de Oliver Laxe, e a de Mimosas, que levara tamén o Festival de Cans, aquelo contaban que aquelo estaba feito con 4 patacos, como se podía, non? Pero quero dicir que a calidade artística está aí, e non está acompañada seguramente polo que é o plano institucional, nin polo deseño de políticas acaídas a iso. Por exemplo, claro, a capacidade profesional de moitas persoas que fan posible, pois, o que fixeron posible o audiovisual galego e a ficción, ven por unha tradición, porque aparte de que temos unha lingua, que iso é fundamental, iso é moi importante, é un motor fundamental, porque creo que para todo. Por exemplo, isto tráeme, lembrame que eu teño unha parenta que por desgracia xa non vive, é que está moi esquecida. É a filla máis pequena de Vicente Risco, chamaronlle a filla xeroide de Vicente Risco, que é Cruz Risco. Cruz Risco, hai pouco, había unha entrevista que está na hemeroteca, debe ser do ano 2 da TVG, debe ser, non sei se 87 ou por aí, que lle fai Eva Veiga nun espazo que era moi chulo, mira, pero que estamos falando, non era un espazo moi chulo que había naquela época, eu nin lembro, claro, na TVG, que era como nunha especie de cafetería, entón a xente estaba na cafetería Paz, era un pouco así, coas súas consumicións, e Eva Veiga entrevistaba nunha mesa, como estamos aquí, e escoitaba o ruido de fondo, entón, nesa entrevista a Cruz Risco, Cruz Risco foi unha das pioneiras do audiovisual galego, non se sabe, pero ademais foi un eido dentro do audiovisual que non estaba en ese momento ni moito menos para as mulleres, que foi sonidista, e ademais preparouse en París, na Universidade de París 8 e tal. E nesa entrevista ela di que o cinema que ten que estar subvencionado con cartos públicos, subvencionado, protegido e coidado, porque é un ben público, é un ben xeral, e ademais forma parte do sector cultural. Entón, ela mesma dio nesa altura. E facían películas, facíanas pois igual, de maneira rudimentaria, sen cartos, naquele momento non había nin subvencións. Pero, insisto, a maiores diso, o programa e o formato era hipermoderno. E a día de hoxe, se pensar ir para atrás... Ti que controlas tamén destes temas
bastante máis que min, pero bueno, eu aquí, sei que ti... eu acordo que aquí tamén se deu unha revolución con aquilo do que arde cando o que levaba Numax, que era o fillo de Ramiro Lego, o fillo de Margarita Lego, montaron a distribuidora e empezou a distribuir pois películas destas da nova, algunhas do cine europeo que aquí prácticamente non se proxectan en ningún cine, e hai un cine excepcional, maravilloso, tamén europeo. Me parece que aquí só hai as películas de Hollywood de éxito e poucos cines proxectan ese tipo de películas, non máis alternativos ou diferentes de outros países, e parecía que querían sacar adiante, que é tamén moi importante, unha distribuidora propia, non? Porque ao final depende sempre de distribuidoras foráneas. Houve un caso aquí, que igual ti coñeces, que é os que produciran aquela peli de animación que se chamaba O Apóstolo, que se arruinaron por culpa da distribución, cando levou premios en toda Europa e por aí adiante, como de stop motion. Eso, outra, que somos unha que tamén na animación. E ao final levaron as distribuidoras, por non cumplir co pactado, pois se levaron a unha pequena productora galega, levaron a ruína e tivo que desaparecer. Entón, estamos sempre, parece que dando voltas ao mismo, non? A un fracaso detrás de outro motivado por todo. É desesperante, sí, é desesperante porque ademais é un valor incalculable, un valor que non se pode cuantificar, o da creatividade da xente, as súas capacidades tamén a nivel técnico, o nivel profesional, que iso tenes que estar sempre batendo contra o mesmo, que non se che dan facilidades, e máis, xa peor, que houve a posibilidade, estaba aí, era incipiente, e vai para atrás, ou seja, xa non é que esfarele, que parece que xa lle está pasando un furacán que vai levar todo. O mesmo pasa, por exemplo, co tema da interpretación. Eu, por exemplo, os meus mestres, as miñas mestras foron foron esas persoas que fixeron posible que rexurdira o teatro galego nos anos 70, despois da dictadura, o colectivo Abrente, todo iso. Era a xente que tiña a interpretación e o teatro como un oficio, que é o que ten que ser. E cando tivo unha oportunidade de ir a Inglaterra, co tema das Vingadoras, a facer esa montaxe, despois que ainda traballamos con outra pequena compañía de ali, con Third Party, en algo que non saiu adiante, dime conta de que o que a mí me ensinaran as miñas mestras, os meus mestres, era precisamente esa filosofía, o oficio. É un oficio, ni máis ni menos que outro. É iso, traballas cunha materia diferente a que traballa un carpinteiro. Entón, esa esencia do oficio, esa esencia de ter os pés na terra, é a que che sitúa no mundo, e tamén a que fai posible que se fagan cousas que teñan valor e trascendencia. Porque outro é notoriedade, iso é trapallada todo. E creo que isto vai moito coa esencia do carácter propio galego, que somos un pouco, é verdade, somos un pouco traballador, e así o somos, levámoslo demostrando durante case séculos de migración ou máis de migración, e digo séculos porque sí, non é que empezara a migración galega no século XIX, non é que empezou máis atrás aínda. Entón, claro, creo que ten que ver con iso, que ao fin e ao cabo somos todas e todos iguais, creo que é unha visión que é acertada, é dicir, é un oficio. Entón, todo o resto que o envolve de trapallada que non ten ningún tipo de valor e que cae detrás, eso non vale para nada. E iso é o que sempre levei do que me ensinaron xente como Manolo Lourenzo, ainda que non me deran a mí, Manolo Lourenzo si, ou Santiago Fernández, pero ainda que non me deran a mí aulas directamente, pero que aprendín vendo como traballaban e vendo o que facían, pois María Barcala, todas esas persoas, ou Rosa Álvarez, ou todas esas persoas, ou eso, pois, o que todo o mundo coñece por ese personaxe de Platos Combinados. Agora que falas de todos estes monstruos do teatro que había aquí, pois tamén perdéronse os teatros estáveis, apenas quedan moi pouquiños en Galicia. Eu recordo cando había na Coruña aquel teatro, como se chamaba, promovido pola Escola Dramática Galega, non sei se lembro, como estaban todos estes, de Manolo Lourenzo. Casaca, ou seja, Non, da Escola Dramática Galega. Sí, da Escola Dramática, non do Centro Dramático Galego. E que estaban precisamente Santiago, estaba Manolo Lourenzo detrás, que estaba ali, era unha saliña de teatro que había en Fernando Macías, me parece que era, ou na Rúa de Abaixo, na paralela. E había ali un teatro estable, que funcionaba todos os fines de semana,
había obras do teatro galego que pasaban todos por ali, e eso desapareceu, non? E como eso desapareceron outros teatros, Claro, con función de teatro puro, non? Sabes? Pois, Porque moitos reconvertíronse ao que poden, non? A poñer unha cousa ou outra e tal, pero sí que chegou a haber aquí, digamos que un boom teatral no seu momento. Claro, pois eso, xente como Eduardo Alonso, Luma Gómez, que a día de hoxe seguen en activo, e seguen tendo compañía, pois esa xente creo que hai que tela en consideración e valorar moito, porque foron quen xeraron un tecido que ademais logo nutriu o audiovisual, non esquezamos que, para min, na interpretación, se non hai teatro, non hai audiovisual. Pero creo que casi é todos os eidos, é dicir, desde a interpretación hasta a cuestión técnica, hasta todo. E logo hai outra cousa, que aquí neste país temos unha gran afición ao teatro, porque eu lembro, cando vos contaba de Third Party, que esta compañía inglesa, que pues, compartindo cousas, decían, no, eran, e seguen sendo, agora que sigan vivas e vivos, maiores que a nos, decían, no, cando as veces imos a Escocia, mellor a un bolo, a unha... E chegamos un vento, unha chuvia, e dicen, quen vai vir aquí ao teatro, quen vai vir aquí? Pois aquí tal cual, ti chegas o que sea, pois eso, mellor a estrada, e unha chuvia, un vento, e dixi, e quen vai vir aquí ao teatro? E de súpeto aparece xente, ou incluso xa me vou a sitios máis, a Aurol, e dixi, pero quen vai vir? E aparece xente. Hai moita afición porque hai unha cousa, que son os grupos de teatro amador, e iso xenera tecido e xenera público. E de feito temos un dos máis antigos de Europa, que é o de Eiriños, en Asados, parroquia de Rianxo, no que estivo Castelao, o gran superhéroe galego. Sei, coñezo ben porque meu cuñado é dali. Pois Castelao ali estivo. Igual que tamén o da Xa que o ano Castelao, pois... Sí, este ano hai que aproveitar, hai que aproveitar cousas. E mira unha cousa, porque ti sempre fuche unha muller recoñecida por todo o mundo, que te coñece como unha muller comprometida co do redor, co social, e moi comprometida políticamente. Non sei se eso, ou que queiras preguntar ou non, que tivo repercusións desde o punto de vista profesional. Sí, supoño que sí. Pois xa non sei. A ver, dixen así, sí, supoño que sí. E quero decir, non de veras, porque cada quen desenvolve a súa vida ou dentro da súa vida, defende as causas e as cousas que considera xustas e fai porque quere, porque considera que o que ten que facer, entón iso non sei por que se castiga. Eu quero moito o meu país, síntome galega, é un sentimento que é incuestionable, non se pode discutir, é o que sinto, e, por tanto, eu que defendo é como a min, sei que hai moitas xente, e que dá igual de que maneira te sintas, de que te sintas, entón eu quero defender, que ten de malo, quero defender o territorio no que vives, o país, a nación na que vives, eso non ten nada de malo, que eu saiba. Podes te equivocar nas formas, nas maneiras, pero en realidade non ten nada de malo, todo o contrario, todo o mundo quere vivir no espazo, e da igual de onde veñas, onde nazas, ou se te queres establecer aquí, como diría Manuel María, Galicia somos nós, a xente máis a fala, se buscas a Galicia antes que a pala, está en ti. Xa, aproveitando isto, sei que chegou a min, non sei, unha información que habría que contrastar, pero parece ser que cando facían o deito apelidos vascos, outro apelido catalán, outro apelidos andaluces, Carra Elejalde, que fixo aquí a Esmorga, que, por certo, tremendo traballazo que fixo, ainda por aprendeu o idioma, espectacular, que ademais a Esmorga, mi madriña, porque iso tamén, para min é un trainspotting galego, pois Carra Elejalde, que traballaba nesas películas, nesa saga, dixo, comigo para a versión galega se pretendedes facer, non contedes, iso aí non funciona. O de 8 apelidos, iso non funciona. Porque ali a xente é de quen ves sendo, pero non significa cantos... Non, ti de quen ves, de onde ves, para o fiarme, pero non... Dixo ele, que non contara con ele, que de feito non tiñan pensado facela e non a fixeron, porque sabían que ao final non funcionaría. Pois iso, que da igual de onde veñas, que o que queres é o mellor para a tua... Entón, que iso se castigue, pois verdadeiramente pareceme absurdo. Nun primeiro momento, pois sí, chegou a min que mellor era unha boa producción, que era mellor que non estivera, porque non por nada, sino porque non era unha cuestión política. Non, que igual que estás moi vista,
Estou moi vista. Mi madre, pois hai xente que eu ten par de ver, pero vale, non sei. Entón, a sospeita é que o mellor, pois eso, pois tiña algo que ver con esa implicación. Eso ao principio pensei, pois dame máis motivo, porque isto a mí non me arreda. Hai momentos nos que te sintes un micropunto no cosmos e dices, pero iso é un micropunto no cosmos, que problema? O seja, vale, igual é que o mellor pois non te gustou como profesional, o que fago non te parece que igual consideras que non está ben, pero pareceu sempre por momentos extraño, por momentos curioso, por momentos de máis forte potencia, por momentos claro, pero se digo isto non é só porque se parezca a ti extraño, porque lle pareceu extraño a moita xente, non? Esa especie de desaparición de certos lugares en donde estabas e estaba xente contenta e de repente desaparece iso prácticamente de todo, non? Dese ámbito. Si estás en outros, claro, só sei. Agora sí que hai unha cousa que digo, non? Agora xa non iso que haxa ou non haxa censura con respecto, aparte de que nese caso é unha censura absurda, porque como se un concello que concesiona un servizo a unha empresa de mantemento de xardíns, por exemplo, dille a empresa, mira, a esa chica non quero que me contrates para cortar os setos, porque non. E por qué? Porque está moi vista. Non ten sentido, porque son producións externas que compra un ente público, pero bueno, nada, que máis dá. É así. Agora, a día de hoxe, por moitos momentos cuestionas si verdadeiramente es boa profesional e ao mellor non estás porque non es boa profesional. E tamén hai momentos nos que dis, non, a ver, tamén hai unha cousa, es que non hai prácticamente traballo. Entón, iso hai que terlo en conta e hai que reivindicarlo. E non hai traballo, principalmente traballo no país e para o país. Que outra cousa é que tens que emigrar, pero por que teño que emigrar se podes vivir nun país rico que está empobrecido, en xeral, en calquera sector? Entón, esa é a cuestión. Por que? Porque teño que emigrar, ou porque teño que recurrir a produtos de fora. Eu teño ido a algún casting para series de fora que se fan aquí. E o que vexo é que hai unha teima con determinados tópicos, estereotipos, e logo a maiores falar de realidades propias do país sen ter en conta o país, sen ter en conta que temos unha lingua, que hai sectores da poboación que nunha época determinada da historia só falaban exclusivamente en galego, e que a día de hoxe é unha lingua que temos que protexer. E isto é, por exemplo, a mensaxe que traslada ese filme de que vos falei ao comezo, de Niqab, que é maravilloso ese filme, que ademais está baseado nunha historia real de dos hip-hopeiros de Belfast Oeste. E síntome tan identificada e ademais é unha reivindicación da lingua, de irlandés. E de feito, é como hai unha conexión aí pensando no irlandés, non? Leonel Gabalaere, en Aberdeen, que saiu dende aquí, cun poema, conseguiu pacificar Irlanda, que un poema en gaélico nós xa perdimos esa lingua, xa perdimos a lingua que nos unía, por exemplo, con culturas como irlandesa, a nosa variante se perdeu, que nos vimos meter a perder outra. Entón, eu creo que xa non é a maiores de por reivindicar a túa lingua, porque ademais é riqueza para o mundo. Nese filme, por exemplo, final pon cada 40 días no mundo perdes unha lingua autóctona. Cada 40 días o mundo perde unha lingua autóctona. Iso é unha traxedia absoluta, é criminal. A diversidade é boa para a natureza, é boa para a humanidade, en todos os sentidos, toda a diversidade. A diversidade das persoas, a diversidade das linguas, a diversidade da natureza. Aquí temos un monocultivo de eucalipto que nos está matando. Monocultivo de todo. Entón, pois iso, que agora o que hai, creo que non hai traballo, e o que digo é iso, que hai un traballo moi precario, e si, pois alegro-me moito que xa moita xente, compañeras e compañeros que teñan traballo nesas produccións. Eu non me foi ben dos castings, é certo, pero tamén noto iso, que non se recolle, somos como un decorado, e ao final, claro, un decorado está de moda, o Scandinavian Noir, pois Galicia Noir, porque claro, aquí as luces poden parecer de Noruega, porque é verdad, hai momentos de luz que dis, isto parece unha aurora boreal, pero non é, entón hai luz, o clima, o gris. Entón, vamos, Galicia Noir. Entón, Galicia Noir hai xente moi friki que di
falando en español di polo medio riquiño. Claro. O enxente. Claro. O trapallada. Sí, sí. Palabras escollidas. Claro. Bueno, pois moi ben. E agora en que andas exactamente? Ahora na parte dos bolos que faz. Bueno, por certo, hai unha cousa, que é protagonista dun cómic. Sí, sacaron o cómic con Manuel Cráneo, un guión de Carlos Ares, claro, un dos grandes pioneiros na escrita de guión galego, con os outros dos socios copilotes, Albi Maía e Pato. Sí, efectivamente, chamou a atención, bueno, porque o Manuel Cráneo, que ten o Demo, Demo editorial, que é dedicada a eso, e que tamén sacou o de Alcalá de A Nosa Cinza. Sí, espectacular. Igual que fixo de Carballo Calero. De Carballo Calero tamén fixo un cómic espectacular da bandeira, da historia da bandeira galega. Sí, e agora fixo a gran heroína, superheroína galega que é Navi Zaguer, non? Sí, é unha maravilla porque pode contar con toda esa xente para poder facer algo posible que Navi Zaguer teña vida en cómic. Tamén participou e está colaborando comigo moitas cousas ao respecto de Navi Zaguer, Marta Orjales, que é productora. Entón, Navi Zaguer, que foi un personaxe que xurdiu pola precariedade laboral e pola necesidade, sempre digo que non é que non me guste actuar eu soa, pero son colectiva, entón prefiro actuar con máis xente. Porque ademais poño moi nervioso, para mí o máis importante de todo é o público merece moitísimo respeto, é o máis importante de todo, e ademais son compatriotas, entón son eso, e se non son compatriotas igual, o público máis importante. Entón, que Navi Zaguer poidera ter máis vida, que a partir desa personaxe que xurdiu pola necesidade, inspirándose sempre nas mulleres do rural, de paso xa reivindicar a esas bandereteiras a que este ano les dedicamos o Día das Letras Galegas, porque Navi Zaguer, ao fin e ao cabo, é froito, é como se apariran todas elas, se me permiten, elas e a súa memoria e as súas familias, pero é que é a inspiración de onde ven. Creo que o humor galego tamén é un humor que hai que ter en conta e que hai que valorar, e creo que debería estar nos plans curriculares de ensino, porque a retranca xa ademais é a retranca como un elemento do humor galego. Hai máis cousas dentro do humor galego, pero a retranca fixo unha tese o mesmo John Rutherford na Universidade de Oxford. Tamén Celestino Fernández de la Vega escribiu O segredo do humor, un gran libro moi recomendable sobre o propio humor galego. Entón non é un humor directo, é un humor indirecto, con moita ironía, con moito humor negro, o que transforma o malo en algo bo, sin deixar de ser malo. Entón é algo maravilloso. Entón a retranca, que normalmente é un humor dese estilo, que tamén podemos compartir, por exemplo, tamén con Irlanda, sempre se dá en povos oprimidos. Entón, dentro dun pobo oprimido, a que máis oprimida está unha muller, polo tanto, creo que as mulleres teñen aínda máis capacidade para desenvolver a retranca. Entón, por iso, as mulleres galegas, e nomeadamente as mulleres do rural, para mí son un piar fundamental desta sociedade, que moitas delas, mesmo como María Castaña, enfrontouse ao poder establecido, mesmo bispo de Lugo, ou María Soliño, os piratas turcos. Entón, por iso son o meu referente, e sempre serán. Entón, esas pandereteiras, que para mí me fai moitísima ilusión que este ano se San Castelao, é o ano das pandereteiras. Entón, agora que teña máis vida en cómic e tamén vida na animación, con Algarabía Animación, que fixo unha animación en stop motion. E si, hai unha página de Instagram e de TikTok que así falamos, así sentimos. E está dedicada máis ben dirixida á rapazada, para falar de, son pílulas de nada, moi pouco tempo, para falar de palabras que en galego se utilizan incluso en español, como colo, pota e cousas así. Pero que a maiores agora estamos intentando sacar adiante un novo proxecto teatral de Navi Zaguer. Niso estamos. Agora con un novo personaxe, recuperando un personaxe que saiu na miniserie web que hai en YouTube, que é Don Galizo, que foi tamén grazas á colaboración nos guións de Carlos Ares. E nada, estamos aí rescatando ese personaxe de Don Galizo, que como antagonista o de Navi Zaguer, pois intentando sacar adiante unha nova produción teatral que a ver se conseguimos estrear o 23 de febreiro en Sala, que dirixe Fran Rey, compañeiro meu en Dúas Verdades, e tamén un trío con Pedro Brandariz, unha lembranza a Pedro Brandariz, gran compañeiro, e nada, e Marta Orjales na produción, e Suso Montero, un dos grandes escenógrafos do audiovisual e do teatro galego.
na escenografía. E máis xente, que de feito ainda estamos aí tamén, Estefanía, que é unha das bailarinas de Nova Galega de Danza, a ver se tamén colabora con nós. Aproveito para decir que vamos a ter a Iván aquí o mes que ven, na Nova Galega de Danza, que coñeces. Sí. Bueno, pois nada. Pareceme, ves, outra espectacular, os traballos de Nova Galega de Danza, pareceme, sei que por o mundo adiante tamén a xente, pero que pareceme o último dique, é unha cousa con os meus crechos, e tamén reivindicando as mulleres, esas casi 200 mulleres que no 1876 ou 75 baleiraron de petoutos e petoutos, toneladas e toneladas de pedras e area para construir a primeira obra hidráulica de importancia en todo o Estado. E se non é por esas mulleres que a cargaban sobre as súas costas. Está falando do espectáculo da Nova Galega de Danza dedicado a estas mulleres, dedique. Que se vai, creo que o van a poñer no Teatro Colón 3 días ahora aproximadamente. Si, a fin de semana que ven, están con berro, con leira e con... Que grandes palabras galegas, leiro, berro e dique. Bueno, a Nova Galega de Danza tamén é un espectáculo de talla universal, mundial. Tamén ten un reconhecimento internacional. A mostra aquela de China, aquela mostra internacional, mostra mundial, como era, como se chama, exposición mundial, levaran os de Nova Galega de Danza e, bueno, con música en directo, por certo, que foron tamén os de Treixadura e foran varios, e aquilo quedaron todos flipados, os asiáticos. É alucinante, non? E depois que Iván, por exemplo, que lle deran o premio Max a mellor intérprete do Estado, tamén di moito da calidad dos bailaríns que hai aquí, non? Hai unha calidade espectacular. De feito, eso Estefanía, que de Sala, que son todas e todos, é unha pasada. Aparte, claro, vimos desa base tradicional, que eu, cando, por exemplo, que se xuntas nunha foliada, xa simplemente imos en un lugar non rural, a Coruña, a Romaría de Santa Margarida. Mi madriña, é como unha... Xavier Díaz, e aquí son centros de persoas bailando, que é unha cousa espectacular, hai unha riqueza tan grande, claro, temos que valorar nos primeiramente, para facernos valorar fora. Están emerxendo unha serie de grupos que, bueno, con esa base tradicional, moi evidente, ademais, no que fan, pois son un exemplo de modernidade absoluta. Sí, claro, porque creo que o tradicional non é moderno, non é arcaico, nin é rancio, é moderno. Porque isto digo, unha persoa que non tivo acceso ao ensino, sin saber ler nin escrever, está con violín. Pero eso é modernísimo, a partir de ser radical. Non sei ler, non sei escribir, pero toco un violín, que te parece? A ver que di eso, a ver que che di eso. Pouca xente no mundo é capaz de facer iso. Ou esas mulleres, as de Cerceda, Malpica e Muxía, tocando a pandeireta, como a tocaban, e transmitindo, eso é modernísimo. Aparte, xa tocar a pandeireta, como se toca aquí, eso non... que se toca movendo a man que ten a pandeireta, eso son moi chauvinista, pero podo, non? Xa que logo non me deixan en outros sitios. Bueno, moi ben. E aparte dese espectáculo, estás con algún máis, preparando alguna cousa máis? Preparando iso, despois temos, por exemplo, o día 20... Podo aproveitar para facer... Aproveita para facer a publicidade. Ben, pois o día 23 deste mes, que xoves, estamos en Dúo Vaguedades, Fran Rey e máis... Non, perdón, que digo Fran, pero todo, chalada. Eduardo Pondal, Rosalía de Castro, con perdón de Castelao, que este ano seu ano, pero estamos Eduardo Pondal e Rosalía de Castro o 23 deste mes, creo que non sei se as 9:30 ou 10, na Sala Mardi Gras da Coruña, que a nos fai muitísima ilusión estar na Sala Mardi Gras, con noso Dúo Vaguedades, que é un espectáculo teatro musical, cantamos de pena, pero levamos todo enlatado, así que non preocupéis. E estamos o día 23, na Sala Mardi Gras, e logo, pois, eso, pois, ainda seguimos tirando co Furancho, María María de Manseu, tamén, bueno, os nenos da Variola, pois, xa pouco, tampouco, non sei se eran máis bonos de Relato para un incendio, que ese foi un espectáculo, para min, tamén, moi interesante, que tiven a sorte de poder formar parte de... Ese non o coñezo, é un texto de Ernesto Is, que é un rapaz estupendo, é dirixido e producido por Xosé Leis e o seu socio Bernardino, dirixido por Xosé Leis. Estamos o mesmo equipo que nenos da Variola. Ben, pois, o texto é sobre os estudos do antropólogo danés Gustav Hemmingsen, que chegou aquí nos anos 60,
xa se instalou. Estivo, ele traballaba as crenzas máxicas galegas, porque nese momento estaba traballando sobre a bruxería, e ele estaba estudando a bruxería en Dinamarca, en Irlanda, e buscaba outro territorio en Europa. Chegou ao Estado e chegou a Aragón, e en Aragón iba a ir polas bruxas de Zumarramundi, non? Sí, Famosa, sí. Sí, entón ali en Aragón, Carmelo Lixón, un Que antropólogo... fixera a película aquel director vasco, non me sabe como nome. Sí, daí o nome aquelarre, que un nome vasco e tal, pero Carmelo Lixón, antropólogo aragonés, dixolle, non vai a salir a nada, non tes nada, onde tes que ir é a Galiza, ali tes todo, porque ademais, en este momento é no único sitio onde hai bruxas vivas. Entón, el chegou aquí e flipou. De feito, casou con Marisa de Ordes, traballou sobre todo na comarca de Ordes, casou con Marisa de Ordes, instalouse aquí, aprendeu galego, chamabanlle o home dos contos. E a xente tradicional coñeceo moito, porque tamén registrou música, bailes, fixo moitas fotografías. A súa primeira incursión aquí, na máis chegar, a xente, ti chegas aquí na máis chegar, vas a Romaría da Nosa Señora do Corpiño. Como non vas flipar? Metíme noutra dimensión. Claro, menos mal que non fixo o Carmelo Lixón. Entón xa fixo un estudo sobre a bruxería en Dinamarca, Irlanda e Galiza. Entón, e despois, o texto de Ernesto vai sobre eses... Está todo no Museo do Pobo Galego porque ten horas e horas de grabación, de entrevistas a xente, e tamén de fotografías, ten 3.000 arquivos fotográficos, están todos no Museo do Pobo Galego. E logo isto mestura con outra cuestión importante, que se titula Relato para un incendio. No 2016, cando o país ardía polas catro costas, polo costo e polo interior, nese ano, a única persoa detida, procesada, condenada, encarcerada, foi unha muller de Cerceda, por queimar queimou, pero foi como a cabeza de turco. Porque sabemos que os lumes en Galicia son un problema estructural, e a alcoholización ten que ver cos lumes, pero ela foi a única persoa detida, encarcerada e xulgada. E iso relacionase coa queima de mulleres por bruxas durante toda a Idade Media en toda Europa, polas iglesias católica e protestante, e deses fagos estes lodos, é dicir, a situación da violencia de xénero, a violencia estructural contra as mulleres, que temos que asumir unha serie de roles, que a día de hoxe seguimos así. Entón, hai tamén textos de Silvio Federici, entón é unha peza moi interesante, porque ademais está o texto xa propiamente de teatro documento, que é como un documental e teatro. Entón temos que reproducir escenas de grabacións de Gustav Henningsen, entrevistas. Moi ben. É iso, e aí está. É algunha cousa máis, que tamén está bravas, espectáculos sobre as mulleres. Bueno, pois non sei se escuchedes tomando nota, un mogollón de cousas, non? É que poño, é un máis falar. Pero bueno, as próximas, logo, as máis inmediatas, que son esas do día 23 na Sala Martínez, por se alguén lle interesa chegarse. Dixeche tamén a do mes de febreiro a estrea. O 18 temos en Anguillo do Bagueades tamén. Temos así alguna cousa máis, despois tamén hai igual un furancho por aí. E depois, bueno, que saiba todo o mundo que tamén se pode contratar para multitude de cousas. Bueno, temas cuestións dos nenos, dos se me dan unha caladora tamén, unha fresa. Que non confundir cos amorodos, que me gusta moito que pon no dicionario da RAC, que pon fresa, ferramenta, amorodo, froito vermello... Pero de todas maneiras, quero dicir, por exemplo, este espectáculo que leva sobre Pondal Rosalía, creo que é moi interesante tamén para os concellos, non? E que, bueno, poderían telo en conta. É un espazo publicitario de venta de espectáculos, é unha maneira de, intentamos de alguma maneira chegar ás figuras do rexurdimento galego, sobre todo, pois, a rapazadas, adolescentes, e tamén a público xeral, evidentemente, para que teñan, pois, unha visión máis moderna da que o mellor se cree, porque, de feito, Anxo Angueira, o da Casa Empresarial de Castro, dixo que o de Rosalía é meneada, pero es que a Rosalía xa se meneaba por ela soa. Rosalía era unha muller hipermoderna, adiantada a súa época, e somos un pobo que temos a esa muller de referente. E non sei se os coitaxe a Anxo Angueira recitar a Rosalía. Unha pasada, todos os pelos crechos. É alucinante, é que unha cousa é dicilo e outra escoitalo e velo ali como recita, de memoria e con ese ritmo, e é alucinante. Como hemos perder unha lingua que é potencia poética? Na película de Arrival, esa superproducción de Hollywood de Villeneuve,
comeza a protagonista que é lingüista dicindo: hoxe imos falar de portugués. De por que o portugués resulta tan diferente desde o punto de vista sonoro ao resto das linguas romances. Pois iso é porque naquela altura o portugués, que naceu no Reino de Galiza, naquela altura as linguas eran representacións artísticas. E de aí ser a lingua culta ou a lingua lírica de Europa na Idade Media, o galego-portugués. E de aí que durante 4 anos consecutivos 4 mulleres poetas galegas levaran o premio estatal de poesía. Somos potencia poética, como nos perder a nosa lingua cando Aberdeen pacificou Irlanda cun poema en gaélico galego. Por favor, eu son o mar, eu son o vento que zoa. Sí, señor, é unha crack, Por favor. E como dirían en Nica, que vos recomendo, que ademais é moi gamberra, moi gamberra, que me sei que combinado, Norte de Irlanda, non Irlanda do Norte, Norte de Irlanda. Rapazada facendo hip hop, gamberros, drogas, ira, exército británico, unionistas da marcha de Orange. Que máis se pode pedir? É todo emoción, pois como dirían en NICAP, as linguas crean historias e as historias crean nacións. Moi ben, deixámoslo aquí? Deixámoslo aquí, si queres. É que mellor remate imposible, non? Bueno, moi ben. Bueno, pues nada. Un placer, muchísimas gracias polo convite. Saludos a todos. Bueno, que non irades. Agora que non irades, non? Moitos bicos. Chao. Gracias por estar, Chao. quen estivo e que non tamén. Bueno. Aí estamos. Ei, oh, eu vou, ei, oh, ei, vou. Tiven a sorte de poder ver en directo, porque xa non, só queda Marqui Ramón en vivo. O resto morreron todos. Normal. Son vidas moi interesantes. El gamberro que ten. Veña. Viva la humedad!